Que tal como están? Nos preparados para abrir unha nova semana no faladoiro. O primeiro asunto que toca abordar hoxe é eh, a polémica en torno ao novo decreto de bolsas que prepara o goberno. O ministro de Educación vai reconsiderar que os estudantes que obtenga unha bolsa no acceso á universidade teñan que ter unha nota de alo menos 6,5. Claro que, ata dar esa marcha atrás relativa, José Ignacio Bert que escoitar as críticas por parte da comunidade educativa, por parte da clase política, que maioritariamente entenden que esa va de nota, los 5,5 o 6,5 pues va en contra de la igualdad de, de oportunidades. Hoy si vamos a empezar hablando de este asunto, hablaremos también de los que se sigue en audiencia nacional contra cuatro presuntos miembros de resistencia galega, por los que se piden penas de 12 y e 20 años de cadea. o PP de Gaza anunció que va a presentar mociones los 314 concellos galegos para que todos los grupos políticos se pronuncien sobre la condena expresa de terrorismo de esta organización independentista. Y e todo esto Unha semana na que retomo os seus traballos, os xoves, como corresponde a Comisión de Investigación creada no Parlamento para saber que foi o que pasou nas nosas caixas de aforros. Hoxe están con na mesa do Faladoiro o sindicalista Xa María Castro. Que tal, Xa María? Vale, Benvido vale. un día máis e dous profesores da Universidade de Santiago, Milagros Otero, Catedrática de Filosofía do Dereito. Que tal, Milagros? Buenos Benvida. Dares. Gracias. Xesús Veiga, profesor na Facultade de Económicas e Empresas. Que tal, Suso? Ben. Benvido tamén. Podemos empezar falando de, de ensino, ainda está quente esa polémica pola reforma educativa do, do ministro Bert, e xa estamos con outra controversia. Neste caso, ao redor das bolsas. José Ignacio Bert cree que un estudante que non é capaz de obter unha nota media de 6,5 para optar a unha bolsa pois non está ben encamiñado e quizáis debería deixar os seus estudos universitarios. Dicía él textualmente non é que lles paguemos os estudos, é que lles pagamos por estudar. Bueno, hoxe daba marcha atrás relativa e dicía que vai reconsiderar pois, ese novo requisito eh, nas bolsas, veremos en que queda todo ese asunto, houve queixas tamén en das comunidades autónomas, mesmo dende o seu partido, dende, dende o PP. Eu non sei vos como vedes esta, esta polémica, hoxe se pronunciaba absolutamente todo musmo, todo o mundo, mesmo o, ato, o, actor Antonio Banderas falaba deste asunto, non? Por exemplo, por citar unha, pero hai moitísimas reaccións, eh, vou comezar polos profesores que temos na mesa a ver como, como ven eles. A ver, Suso, ti que pensas? Bueno, eh, o señor ministro, o señor Ber, eh, ten unha rara virtude, eh, que non, que non teñen outros ministros ou ministras do actual goberno, e é que cada vez que toca un tema, eh, pois, en vez de convertilo en ouro, convírtelo, convírtelo nunha polémica no que prácticamente fica el só. So. este é o último exemplo onde mesmo eh, membro do Partido Popular, eso sí, coa boca pequena, non abertamente, pero eh, no canto de apoyalo, pois... Eh, comezan a dicer que bueno, que está que isto ainda non é definitivo e tal. Imos ver aquí o problema para min un problema clásico, digamos, no ensino, no ensino público. Tratamos, queremos axudar desde o punto de vista do Estado, da Administración Pública, queremos axudar aqueles estudiantes ou aquelas rapazas que digamos querendo e tendo capacidade demostrada ao longo do tempo que levan exercendo ese labor a súa familia non ten medios económicos. Queremos axudalo, é certo que a universidade pública xa é un servicio público que está sufragado na gran maioría dos recursos polas administracións públicas, en fin polos impostos dos cidadáns, pero aínda así os estudantes teñen que pagar, as familias teñen que pagar unhas tasas, hai uns gastos asociados á adquisición de material, en definitiva a veces de estancia en, en certos uh -huh. eh, cidades onde se está. Entón, eh estamos a favor de iso ou non? A mí me parece básico esta resposta, eu de logo estou a favor. Eh, que sentido ten eh, que agora o ministro el, el digamos modifique a alza a nota media exigida. Pois eh por que? Talvez porque haya menos recursos públicos destinados a bolsas, pero entón, dígase así pero non se intente xustificar como fai el dicindo que eh, o que é necesario é primar a excelencia, digamos, aqueles alumnos e alumnas que destaca máis, non. O que é que primar? Está invertido os criterios. O que é que primar é aquel alumno-aluna que pasando un mínimo, que eu creo que era razoável o mínimo que había, necesite recursos. E ollo, cada vez aumenta seguramente o número de alumnos e alumnas que necesitan recursos porque a crise económica existe e está se notando moito. Uh -huh. A ver, que non concorda con o ministro Berte, Suso Veiga, a ver milagros, que é defensora da excelencia, non? Eu, unha vez máis, seguramente non estou ca maioría. Bueno, iso está ben, eu alegrome, por ben a tertulia, <laughs> polo digo. por menos aquí na tertulia, non? Eu... Eu non estou totalmente de acordo por, por varios motivos. Primeiro, eh, penso, estou totalmente de acordo con Suso, en que o ministro Bert non ten unha gran capacidade de comunicación, eso é certo. A mellor é precisamente porque non é exactamente un político. Entón é unha persoa que teño dame a sensación de que di o que pensa no momento e non se decata de que ás veces o que un pensa non é exactamente o mismo que un pode decir. E, bueno, pois efectivamente ese é un, un problema que penso que máis ben é por eso, por non ter nin formación nin experiencia como político, digámoslo así e, e non prevé moitas veces as consecuencias do que di, non quero decir que os políticos non se xa sinceros, pois algúns son, as veces. Bueno, el caso é que um, cale o motivo o por que se dá unha beca a unha persoa. Evidentemente, é certo que se dá unha beca ou se debe dar unha beca a unha persoa que quere estudar e non ten medios. Totalmente de acordo. 6,5. Bueno, 6,5 é menos que notable. Cando eu estudiaba a miña carreira, as becas se daban con notable non se daban con menos de notable. Por que se daban as becas con notable? Porque se entendía que eran a persoas que efectivamente non tiñan recursos, pero ademais tiñan reconocido un mérito traballando, un mérito, unha responsabilidade traballando. Claro, se a mí me din, é que tes que ter un nove, tes que ter un sobresaliente, tes que ter A menos, pois incluso un notable, pois é difícil, sobre todo en algunhas carreiras. Un seis e medio, a verdade, é que eu non penso que se xa moito. Eu penso que os xóvenes, e sei que un mellor, estou incluso pois enfadando moita xente, o que menos desexaría eu sendo profesora, non? Pero eu quero que creo que as persoas deben saber que todo o que costa vale, e todo o que vale costa. Entón, sempre se valora moito máis aquilo que, que, que te costa algún diñeiro. Eu recordo Cando eu era decana da Facultade de Dereitos, os estudiantes tiñan que cubrir un, unhas fichas de tío mellor o recordas, unhas fichas con a foto e uh -huh, tal. Sí. Non costaban nada. Entón, as tiraban e chegaban e algún deles pedía 10, 15, por si algunha lle salía mal, estaban sempre todas tiradas pola facultade. Entón decidimos que costasen, non sei se eran 4 unha peseta, cando había pesetas ou unha cousa, se non se volveron a tirar. Que pasa con isto? Pois que a xente ten que saber que o que vale costa, é que tens que ter unha responsabilidade pola función que realizas. Do mismo xeito que nos lles exiximos a un, a un albañil ou calquera persoa que este traballando oito horas, un estudiante ten que ter esa xornada de traballo e é de oito, oito, oito horas. E a verdade é que na ten. Non, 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 non o fan, non entenden que sexa o seu traballo. Eu, cando a verdade, estou presenciando algunhas das folgas que fan, ou cando están algúns deles dicindo é que temos dereito porque a universidade é pública. Claro, os estudiantes nosos, non pagan, non chegan a pagar moitos deles nas carreiras que non son eh, de isto como se chama um, nas carreiras que non son técnicas propiamente pagan 100 euros o mes 100 euros, non estamos falando de máis diñeiro pagan o menos na carreira de dereito máis ou menos 800 euros, unha matrícula normal poden pagala en tres plazos canto costa unha noite de salida de copas? Canto costa? Eu xa non o sei. Eh? Eu tampouco. Si se poste... Eu tampouco o sei, pero vamos, costa 25, 30 euros unha noite. Estamos... Claro, que pasa en outros países? Eh, vas, por exemplo, aos Estados Unidos. Os Estados Unidos, eles poden, claro que teñen becas algúns, os outros, pois teñen que empezar a, a estudiar, se si queren estudiar, e traballan para estudiar, e se endevedan para estudiar, e saben o que costa eso. E, eh, dan préstamos e todo isto en España non. Entón, eu penso que pedirlle un rendimento ás persoas as, as, cuales os demais están pagando cos seus impostos, un rendimento dos 6,5, de verdade, non entendo que se xa unha cousa exaxerada de verdade que non. Bueno, pois dúas mm, posicións moi ben argumentadas e ben distintas. A ver, a túa xa, María. Sí. Bueno, eh, eu non estou de acordo coa posición de Bert e, e, e é verdade, en iso lle dou a razón a, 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 milagros en que, en que é verdade que transmite mal e que non sei se ten, un, ten escasa diplomacia ou, ou escaso poder de, de comunicación, <laughs> non? Pero eu creo que non é solo eso, eu creo que en este caso esta medida que en teoría vai según pode argumentar o propio Ver, según se pode argumentar a favor desta medida eh, para incentivar de alguna forma o esforzo cara a estudiar. Pero eu vexo desde outra ótica. A mí me parece que aquí, dentro do Estado español, se foi dando gradualmente un paso partindo de, un, de unha universidade que, que fai unhas cantas décadas era moi clasista e gradualmente se foi superando e aí as becas, non só as becas, pero as becas cumplen un instrumento clave cara a esa cuestión. Outra cuestión, pois tamén, é que, que mm, nos olvidamos un pouco da crisis que temos agora e a verdade é que foi incrementándose tamén o propio nivel de vida que tamén facilitou todo isto que, que, que estou dicindo. E entón, a mí me parece que eso pois pues, é unha volta atrás. Eu creo que sí que hai que exixir unhos mínimos, pero me parece un salto que non se corresponde eh, co, co factor equilibrador que teñen que, que ter a, as becas, que, eh, que teñen que ir cara a que as persoas que teñen capacidade de, de estudiar pues, que se vexan eh, en, en, en unha igualdade o maior posible entre, toda, entre todas elas. Eh, ti pensas de verdade que é unha persoa que ten capacidade para estudiar e que estudia? É que estudia como, como traballamos calquera de nós. Non te digo tampouco de sol a sol, bueno, de sol a sol, sí, exactamente, pero vamos, non unha causa exaxerada, non pode acadar unha media de 6,5. Non o creo, de verdade que non o creo. Non creo que unha persoa que de verdade teña responsabilidade e capacidade para estudiar, est... e a máis non só non o creo, sino que non o experimento. Eu recordo, cando eu estudiaba, hombre, son maior, pero tampouco son prehistórica, as persoas becadas, os estudiantes que estudiaban conmigo eran becados, eran persoas que se levantaban ás cinco da mañán e se poñían a estudiar, porque sabían que tiñan que estudiar. Eu non me levantaba ás cinco, pero me levantaba ás seta da mañán. Mm. E, e, bueno, salías un día, pero salías un día, estudiabas diariamente, entón tiñas, tiñas unha media, e tiñas unha media de, de sete, ou de oito, ou de nove, os que queríamos tela, os que nos gustaba estudiar, os que queríamos estudiar eh, eh, a noso lado. Entón, diz unha universidade clasista, unha universidade sería clasista se efectivamente non lle permitise aos, aos, que, aos que queren estudar. Unha universidade que cobra, como, é, como digo, 100 euros o mes, non é unha universidade clasista, non é. Non é porque ti sales por aí por o mundo enteiro e o que cobran as universidades ao mellor é 6.000 euros, 7.000 euros, 8.000 euros. Eso é unha universidade clasista, non, non é. a Non é unha universidade que lle pon os, aos seus servicios, aos alumnos, todo o que ten, é, e lle dá todo o que ten, é só yo lle exixe sí, sí, un pouquiño de traballo. Eu non denominei clasista. No, Non, no, sería, digo. A, a, no, o sei si que. Non, eh, no, no, xa no, o sea, digo que sería, que... que sería. Claro, claro, no, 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 no. digo, no, digo que pode ser un elemento de retroceso cara a tempos sí, sí, sí. onde no, había. Si, no, xa entendi perfectamente. Sí, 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 sí. Eh, eh, empezando por último que dis tú agora, eh imos ver as tasas, eh, as matrículas que pagan uh -huh. as, per, eh, os estudantes, familias dos estudantes, claro, son caras ou son baratas? Bueno, habría que polo en relación, ca, digamos, ca capacidade adquisitiva das familias. Uh -huh. Que non perdamos de vista, está caendo, está caendo, digamos, no que se chaman as clases medias. Eh, esto non, esta non é a mesma situación que hai de ZANUS. Non uh -huh. xa que 30, non, hai de zanos, eh, había, eh, bueno, isto son as estadísticas, que hai unha maior riqueza relativa, sin ser ninguna maravilla, nunha serie de familias que agora non a teñen. E, sin embargo, as taxas non están diminuindo. E un non digo que teñan que diminuir, uh -huh. pero digo que 800 euros hoxe é moito máis caro para algunhas familias que uh -huh. era hai cinco anos quando o millor en esa familia traballaban eh, o seu pai e a súa nai e agora o millor só traballa un ou non traballa ningun dos dous. Non digamos que se non traballa ningun dos dous que que non se pode pagar 800 euros por estudar eh, unha carreira por ou ma, pagar a matrícula dun curso. Ben, pero que ademais hai que ter presente unha cousa, como tú moi ben sabes que estás na universidade, hoxe unha persoa que supere os eh, catro cursos do grao, uh -huh. eh, eso non lle chega para aspirar ao durísimo mercado laboral co que se atopan as persoas que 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 teñen educación superior. E entón hai que ir aos máster. Uh -huh. E para ir aos máster hai que volver a pagar. Uh -huh. Entón, eh eh digamos Ese cómputo hai que facelo. Eh, non, eh, eu con isto non digo que eh, as universidades públicas non estén dando un, bueno, unha oportunidade a moita xente. E tampouco digo, ao contrario, todos os recursos públicos deben ser administrados eh, digamos, con, absoluta, con absoluto rigor, sin ningún tipo de espilfarro. Totalmente de acordo. Ahora, eh, o, o, esta medida dos 6,5, claro que pode haber unha persona que supere o 6,5, pero, Moitas. pero que hai que preguntarse, pero que hai que preguntarse, pero que problema hai porque unha persona que teña un 5,5 non pode ter unha beca. Entón, se si a resposta é es que non temos cartos, bueno, pois pues, entón imos a outro problema, imos a outro problema xeral, digamos, dos recursos públicos e da economía, e é porque non hai cartos suficientes, podemos eh, sacar eses cartos de outras ocupacións, de outros gastos que fai que fan as administracións públicas, de, importancia realmente á educación superior ou, ou é que implícitamente, o está dicindo o señor Ber, vai demasiada xente á universidade. Porque parece que o está dicindo, eh? vai demasiada xente, porque a consecuencia de, de levantar o listón é que seguramente pode haber unha serie de xente que xa non pode estudiar. E el parece que, di, bueno, pois pues, se si non estudia non pasa nada, que non estudie. Por lo tanto, el pensa implícitamente que a universidade que chegue quen poda chegar económicamente e senón pues, que vaya a formación profesional ou que se busca vida no, eu penso que a riqueza nin se crea nin se destrue como ta, outras tantas cousas entón o que costa a educación só se, o... se transforma como a energía pero eh, eh, o que costa a universidade costa entón aquí a cuestión é quen o paga quen o paga porque ter unha universidade aberta costa o que costa, pagar os profesores costa o que costa, pagar as, as señoras da limpieza, pagar a luz, pagar a electricidade, pagar a calefacción costa o que costa. Costa. E a máis costa parecido que se sean mil alumnos ou que se sean mil douscentos. E mellor, ainda para a universidade que se sean mil douscentos, porque ainda que se sea pouco, esos douscentos pagan matrícula. E a universidade ten que estar aberta e ten que ter o mesmo funcionamento. Non é un problema de non querer que vaya a xente a universidade. O problema é que, si os españois están pagando cos seus impostos a esas persoas, esas persoas teñen que retribuir aos españois o que están pagando, porque senón os, os miñeiros, os do sector naval, os de outra serie de cousas dirán, é porque a mí non me están subvencionando. Milagros, por que non nos dixo o señor Ber, por que non nos fixe unha cousa? Eh, diga, mira, eu, eu propoño esta medida porque temos este estudio, e ofrecer ese estudio, a opinión pública, de dos últimos cinco, seis, sete anos, fixemos un seguimento a todas as persoas que concedemos bolsas e fixense vostedes que ocorreu con esas persoas eh, digamos, non fixeron un bon uso dos recursos porque perdimos os cartos pero que se nos diga eso Pero se como sabemos, non non, no eu, eu non o sei, si, non o hoxe, non un estudo como disti, algun hai... dato daba, non no, dicía que... os que tiveron nota de 5,5, pois eh un 20% máis abandonou os seus estudos que os que tiñan máis un 6,5. Bueno, algun dato daba así, pero claro, non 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 un informe, non, que é o que ti o que ti propós, non? Pra... Ah, bueno, digo, como, como elemento xustificador desa medida. E ainda así, habría que discutila, eu eh? a seguiré discutindo, pero claro, o que, o que se presentou aquí é eh? unha especie de, bueno, de decisión, de despotismo ilustrado. Eu considero que isto debe ser así e punto. Bueno, hombre, deixademe de, de que fa xa María, que está agardando agarrando, sí, perdón, e logo, logo milagros. Sí, perdón, é que me apasiona. É que tens que no, no, responder no yo os te dous. A min tamén, eh? A sociedade teño que responder. É un tema moi interesante. A ver, xa María. Non, como non estou no mundo da, da educación, bueno, Eh, estamos todos de algunha bueno, forma porque o vemos o que parece que vemos Desde el... moito pola formación e polo otro... emprego, así que disto podes falar dende de, logo. Desde outro, desde outro lado. No, no, a, a a mí me parece que que cara a que haxa igual acceso, pois pues a mí me parece que hai que barraxear tampouco tampouco hai que exigir notas tan altas. A mí me parece que exigindo un un aprobado folgado como como se estaba exigindo A mí me parece que de alguna forma se cumple eso. Outra cousa era o que decía Suso, se si non hai cartos, pois pues, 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 hai que ver de onde se recorta, como se como pasa en otro, uh -huh. en, en outros lugares. Pero si non eh outra cousa é que claro, seguramente habrá que mimar máis de eh de outro xeito, pois pues, o que sacan notas máis altas e que de alguna forma estos pois pues, eh eh xa de por sí pois pues despois vai, van a ter eh, un, maiores posibilidades na súa carreira na súa carreira profesional, ¿no? pero estamos falando de equilibrar o, o que o promedio das persoas que vayan a salir en cada facultade. ¿no? Mm. A ver, milagros. Mm. Bueno, o 6,5 é un aprobado. Non é un no, non, no, xa sei, xa sei. De promedio, no, de promedio. É un aprobado. O uh -huh. 7 é un notable, empeza uh -huh. a ser un notable. E o 8 uh -huh. aínda é notable. Uh -huh. E o 9 é o sobresaliente. Entón, o 6,5 é aprobado. Aprobado alto, pero é aprobado. Uh -huh. Por outra banda, o que sí eu estaría máis conforme, e sempre o defendín así na no universidade, é que non houvese númera nota de corte, digámoslo así, uh -huh. que poides entrar quen quisese que, que podese ter esa oportunidade... Superando unha prova. Porque efectivamente é certo que ás veces a xente que, que estuda nos colexios ou que sexa as, as calificacións que acadan non son exactamente as que se refiren á carreira que logo van a estudar. Entón, pode haber xente, por exemplo, un de dereito que non teñen un, ninguna asignatura que se similar nos estudos primarios e secundarios, pode ser que de repente uh -huh. estudien dereito, que é o que de verdade lle gustan, e aí comencen a, a ter outro interese pro estudo que non mostraron antes. Entón, eu sería partidaria de deixar a nota de corte o máis baixo posible, e decir que teña acceso todo o que queira acceder, e logo controlar a través dai. Pero é, por exemplo, o tema da segunda matrícula. Vos nos imaginades a cantidade de xente que está na universidade e que non se presenta non vai a clase nin un solo día e non se presenta aos exámenes, o ano seguinte se volva a matricular e así sucesivamente, pero estou falando non dun 10%, o mellor dun 20, de 25, o que se sea. Entón, claro, logo se queixan porque a segunda matrícula costa. Hmm. Como non vai costar? E a terceira máis, e a cuarta máis, Por exemplo, neste momento, a Universidade de Santiago ten unha débeda non sei cantos millóns, porque nos dixeron hasta fartar, pero a verdade é que non teño capacidade para... Retar para, para cifras, sí. Para, non, non, para, para imaginar siquera as cifras desa de cantidad de números, uh -huh. porque a verdade non tuve nunca, que lle vamos facer. Espero ter algunhas outras, que, pero os números... É que somos números, de letras, non? Como os dos números a verdade é que non teño. <laughs> pero bueno, a Universidade de Santiago ten aproximadamente, agora un pouco menos, pero unos 30.000 30 estudiantes. Bueno, pues esos 30.000 estudiantes, simplemente co que o reitor ou o presidente da xunta decidiran aumentar 100 euros a matrícula de esos 30.000 estudiantes, calculade. Hasta son eu capaz de facer esa conta. Non o fixeron, pareceme ben, non o fixeron. Non cargaron a, a os problemas da universidade nos alunos, o cargaron os profesores, que nos baixaron aproximadamente un 20% dos nosos salarios. Pareceme ben, pareceme ben. Penso que, que o mellor temos unha capacidade maior de, de aguantar que eles. Pero claro, pero claro, o me, eu non podo entender que un alumno non vai á clase, que un alumno repita ano, ano, tras ano, que un alumno teña... Hombre, eu, de verdade que son docente, vamos, vocacional absolutamente. Eu, a mí me encanta o meu traballo e o fago sin ningún problema. Pero me levo moitos anos corrixindo exámenes. E vendo a xente que vai a clase e que non vai, xa xente non pode estar becada por ter un 5,5, non pode ser, non é xusto para a sociedade. Non é un problema de decir que queren estudiar e non ten cartos. Non é ese o problema de verdade, que os que nos dedicamos á enseñanza sabemos que moita xente non ten ese problema. Eu teño que ir que publicidade está moi interesante, a ver, pídovos argumentos un pouco finais para pechar tema e facer o descanso de sempre. Non, que a Universidade de Santiago teña débeda, evidentemente non se lle pode pasar a factura deseade aos estudantes, tampouco aos profesores, por certo. Entón, non, tampouco porque, no, porque máis os profesores baixarse o seu soldo non o no baixa, digamos. A, o rector ni o equipo rectoral, sino que o baixa a xunta de Galicia, eh? que conste. E baixa a todos os empregados públicos. Por ser empregados públicos, se nos baixa E máis aos que teñen máis, máis excelencia. Baixa se nos salario. Pero, en todo caso, evidentemente, eso non ten que ver co, co problema que estamos tratando. E, e eu, eh eu unha, toda aquela persoa que non se aplique na súa tarefa de, de estudo, pues evidentemente está, des, está malgastando, e debe ser educado así, está malgastando recursos públicos, debe selle decir así, e efectivamente a súa familia debe sabelo, e eventualmente debe penalizarse matrícula segunda, tercera, cuarta, pero eu tamén coñozo outros casos de xente que efectivamente A familia non poden pagar 800, mil euros. E ela non pode adaptar non un 6 por 5? Y, y, perdón, non, pois pues, o millor non é capaz de sacar un 6,5 e si saca un 6 ou un 5,5 que a mí me parece suficiente para que se lle siga dando unha oportunidade. E, por certo, tú decías antes, podían traballar. Ah, hai coñozo a moitos estudiantes nesas edades que quixeran traballar, pero donde? Donde se traballa hoxe, por exemplo, en Santiago, na hostelería, pero se si non poden, pero si non hai traballo ni siquiera para os que se dedican a eso, en onde se traballa? Digamos que mercado, en Estados Unidos é outra cousa, pero aquí non hai un mercado de traballo para xóvenes estudiantes que podan, eh, digamos, compatibilizar ambas cuestións, non? Houbo noutros para... momentos, ou mellor outros momentos, no? sí, hai 20, 20 anos. Uh -huh. si, sí, uh -huh. eu, eu podía coñecer aquí casos, uh -huh. pero hoxe hasta pecharon moitos establecementos hoteleiros, uh -huh. en fin, estamos vivindo unha crise de consumo tremenda. E entonces... No, ao, ao, ao carón precisamente deste debate, eu teño escoitado en, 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 en algún faladoiro no, non, eh, parecido a este noso, pois que se falaba deso, de que de que fai uns cantos anos pois era máis fácil ter un traballo complementario uh -huh. e, que, e que agora non é o momento. Eu, eu que tampouco me acabo de creer moito é que se poda, eh, con o asentismo a clase, logo sacar un 5,5, con cinco, non? porque de verdad que, que, que non me cabe, e, e igual en algún caso se dá, pois pues entón igual pois pues, é un fenómeno este que, que seguir si a clase pois pues, saca, pues, saca, boas notas, pero a mí me parece que hai unha relación non? Que, eh, entre, entre asistir a clase, aplicarse e logo as notas que, que sacas e logo estará a inteligencia natural de cada un sí. ou predi a predisposición a, a aprender, no, pero vamos, eh, eu creo que sí que aí que si sí, sí, se que de algún xeito coincide pero... comigo. Se vamos acercando posicións. No, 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 non, eh, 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 con iso sempre xa sabes, xa sabes que ten habido casos de xente eh con unhas notas eh, na súa carreira relativamente mediocres, que logo foron grandes eh, digamos grandes especialistas ou grandes sí, sí. investigadores ou en fin, ou persoas sí, de solvencia Si, pero seguro que non teñan problema solvencia. para estudiar Bueno, no. claro, es que es que se si estás si está respaldado por unha familia con capacidade adquisitiva, seguramente tampouco tens moitos incentivos, de acordo, pero es que iso tamén é un problema en sí mesmo. si mesmo, se unha persona porque que ruta que fillo de familia adiñeirada eh non actúa iso como incentivo, que a veces si sí actúa, eh, porque os pais dirin, "Tu tes que ser como a min, notario" eh eh xerente das empresas que teño eu, farmacéutico, e entón xa espabilate que así terás Si, sí, pero a responsabilidade pero... non é unha cuestión de cartos. Hai quen a ten e quen non a ten acordo, e non é unha cuestión da familia oh, de de oh, cartos que teñan, eh? Está realmente moi interesante. Falando dun ensino podíamos estar todo o programa porque abaría un montón de, de cousas que comentar, pero temos que facer unha pequena pausa, xa rematou de aproximarvos Milagros de Xamaría, que non estaba tan un xano, ainda que algo así. Facemos esa pausa e a volta, imos xa con outros temas de actualidade da xornada. Pequeno descanso, non marchen, volvemos de contado.